Benvidos. Os plans de futuro do mercado gandeiro de Castro Riberas de Lea, que acollerá dentro de 2 anos un congreso europeo organizado pola Asociación Española de Mercados de Gando, e hoxe a nosa noticia de portada. Imos co sumario e comezamos. A Fundación TIC comeza unha nova etapa de colaboración coa sociedade lucense e a prol da inserción laboral xuvenil no sector audiovisual. A Deputación acolleu esta semana as 7 xornadas de portas abertas de fibromialxia, unha enfermidade que afecta o 3% da poboación. O Dr. Jesús Alba é hoxe o noso convidado do espazo Ti Preguntas. Unha empresa de Vilalba que comercializa produtos hortícolas amósanos os segredos do seu éxito. Un grupo da Asociación Amigos da Feira de Castro de Rei visitou o Parque Eólico de Sotavento con quilómetro cero. Castro de Riberas de Lea será no 2011 sede do Congreso Europeo de Mercados de Gando. O alcalde de Castro de Rei asumirá a organización dos actos durante o seu mandato como presidente da Asociación Española de Mercados de Gando, cargo que estreou na Asamblea Nacional que a Senga celebrou o venres pasado en Castro Riberas de Lea. O mercado de Castro Riberas de Lea é o terceiro de Galicia por detrás de Amio, Santiago e do de Silleda. Os 3 recintos feirais acollerán no 2011 diversos actos do Congreso Europeo de Mercados Gandeiros, que terá a súa sede no Concello de Castro de Rei. A decisión foi adoptada no transcurso da Asamblea Nacional da Asociación Española de Mercados de Gando, que preside o alcalde de Castro de Rei. Pois ter a máis de 100 persoas de toda Europa en Castro Riberas de Lea debatindo sobre o futuro dos mercados, debatindo sobre o futuro do agro, dos gandeiros e gandeiras, eu creo que vai a ser algo tremendamente positivo. A Asociación Española de Mercados de Gando agrupa os 9 grandes mercados de España, nos que se moven máis de 192 millóns de euros ao ano. Aínda que a situación económica actual non favorece as transaccións, o futuro preséntase esperanzador. Esperamos que en primavera, mes de febrero, mes de marzo, empiece a recuperar. Se inicia tamén exportación a Francia, este tipo de animales, y bueno, pues ese ciclo se renovará, esperamos, en el mes de marzo. Esperamos también que coincida con una salida de la crisis, con una mejor situación económica general. Ao longo deste ano no mercado de Castro comercializáronse 31.000 animais. Este mércores puxeronse á venda 876 tenreiros, con prezos que oscilaron entre os 20 e os 180 euros. La situación de los precios las marca el mercado, la demanda que pueda haber hacia afuera o hacia Francia, donde van normalmente muchos terneros que van a cebar a carne blanca. Na asamblea celebrada en Castro Riberas de Lea abordouse a posibilidade de retransmitir en directo a través de internet a actividade dos principais mercados gandeiros españois. Iso é importante tanto para os gandeiros como para os tratantes, porque dese xeito poden ver o que sucede en cada un deses mercados e, bueno, en función dos seus intereses, pois a mellor se queren un tipo de gando ou outro, acudir ao lugar que, como decía, os seus intereses lle sexan máis beneficiosos, non? O alcalde de Castro de Rei aproveitou o foro para presentar o centro de recría que a Deputación de Lugo construirá na granxa Galloso Castro. Ademais, Díaz Baliño informou aos socios que xa iniciou as xestións co Goberno Central para renovar as axudas estatais que reciben os mercados adheridos á Senga. Un 3% da poboación padece fibromialxia, unha enfermidade crónica que provoca dor xeralizada e agotamento profundo. A doenza que se manifesta a partir dos 40 anos inhabilita laboralmente os enfermos, que son nunha porcentaxe alta, 85%, mulleres. A Deputación acolleu esta semana as 6 xornadas de portas abertas de fibromialxia, síndrome de fatiga crónica, organizadas por AFALI. Manola padece fibromialxia desde hai 20 anos e desde entón só atopa algún alivio a súa dor con masaxes ou exercicios na piscina. Vamos a ver, Manola, pois entonces vamos a facer a técnica de cervical específica para a fibromialgia. Vamos a facer unha descongestión totalmente da parte muscular das cervicales. Vamos a traballar os puntos gatillo, os puntos que poden producir bloqueo, poden producir dolor. Desde que comezou a enfermidade até que lla diagnosticaron pasaron varios anos. Sentíame mal, sentíame que perdía fuerzas, que perdía humor, que perdía todo. Entonces foron aos médicos. E uns dicían que, bueno, que era unha cousa, outros outra.
A convivencia cunha dor crónica é difícil. O día a día con a miña enfermedad, agora xa me fui acostumbrando a ela. Me entendes? Pero é vivir mártir. É vivir mártir. Porque non tes un momento de alegría. A isto hai que engadirlle a incomprensión de parte da sociedade. Dicían que, bueno, que o facía eu. E eu dicía, madre mía, solamente tú un día o te veras. Nunha xornada organizada pola Asociación de Fibromialxia de Lugo, púxose ademais de manifesto que aínda existe descoñecemento por parte de algúns médicos. Lo que pedimos es que estas personas que no creen, que les digan cómo tienen que hacer y para que crean, ¿no? Porque aún hay personas que van y tienen que ir de un médico a otro. Y otros pues llegan y le dicen que se encuentran mal y que le duele aquí, le duele allí y ya le ponen la etiqueta de fibromialgia sin tenerla. Sen embargo, os especialistas na enfermidade teñeno moi claro. Noi antes se llama unha totalgia, un dolor irreal, un dolor psicológico, psicógeno, e se sabe que é unha enfermedad real, que está aí. Se sabe porque las pruebas que se han hecho de las imágenes cerebrales se ve que hai unha evolución en los centros de dolor. Polo momento, a fibromialxia non ten cura e todos os tratamentos son para paliar a dor. Contra los múltiples síntomas, por eso se llama síndrome, porque aparte do dolor hai unha serie de trastornos de la esfera psíquica, hai unha serie de trastornos de cefaleas, colon irritable, depresión, ansiedad. El problema importante es la mala calidad del sueño, el despertarse cansado y el cansancio. Os afectados piden que se incida na investigación para atopar unha cura, mentres recurren a calquera técnica que alivie a súa doenza.